A festa da pisa da castaña de Purdeus no concello de Parada de Sil converteuse este fin de semana nun encontro para reivindicar a importancia dos soutos de castiñeiros e o seu papel estratéxico dentro do sector forestal galego, quedando de manifesto a relevancia destes bosques tradicionais tanto para a economía rural como para a biodiversidade. A festa da pisa recupera unha tradición centenaria ligada ao tratamento e conservación da castaña. A cita volveu lembrar o valor social, cultural e económico dos soutos, reforzando a súa visibilidade como recurso forestal fundamental en Galicia. A pisa da castaña é unha práctica centenaria típica de territorios de interior onde abunda o castiñeiro, como é o caso desta localidade de Parada de Sil. Veciñas e veciños participan na recreación dun traballo habitual outrora nos povos do interior de Galicia. Preparábase a castaña para a súa almacenaxe e posterior consumición durante todo o inverno. O froito era colocado no sequeiro, un edificio destinado exclusivamente a esta tarefa, no que no seu interior albergaba un piso de táboas de madeira dispostas cunha separación dun centímetro entre sí, sobre o que se colocaban as castañas. Estas deixábanse secar durante varios días, poñéndolles lume por baixo e dándolles volta habitualmente cun rodo. Despois de secarse correctamente, metíanse nunha bolsa de lona e golpeábanse contra un tronco de madeira coñecido como a pisón. Xa por último, límpanse refugando as peles nunha criba. Tras a recreación, os asistentes sentan á mesa nun xantar popular onde a castaña é tamén protagonista na meirande parte dos pratos.